Para poder desfrutar deses deliciosos manxares sen remordementos, non hai máis remedio que facer exercicio, a poder ser dun xeito correcto e seguro. Para iso son necesarios os consellos de profesionais cualificados, como os que se forman no ciclo superior de acondicionamento físico. En Lugo estes estudos poden estudarse no Colexio Diocesano San Lorenzo. O ciclo de acondicionamento físico ten como obxectivo dotar ao alumnado dos coñecementos necesarios para preparar programas de adestramento para todo tipo de persoas co fin de mellorar a condición física e, por tanto, a calidade de vida. Esta formación é bastante nova, xa que xorde do desdoble do ciclo de animación sociodeportiva en dúas ramas máis específicas. Lo que tradicionalmente se conocía como TAFAZ ahora mismo ya no existe. Nosotros estamos dando una de las ramas en las que se ha dividido el antiguo TAFAZ y es la de acondicionamiento físico, en donde preparamos a los chicos para poder trabajar como entrenadores en cualquier disciplina dentro de la actividad física. Aínda que a formación tamén conta cunha parte teórica, o alumnado pasa a maioría do tempo nas instalacións deportivas facendo exercicio en rutinas planificadas. Co enfoque desde o noso centro é unha metodoloxía basada nun aprendizaxe significativo e que os alumnos salgan o mellor capacitados para dedicarse a esta profesión. Realmente se tocan todas las ramas, entre ellas está natación o pilates, entre como actividades dirigidas de gimnasio y demás. Os adestramentos que se levan a cabo en diferentes instalacións inclúen exercicios de cardio, de forza e de técnica e tamén actividades en medio acuático, como por exemplo as prácticas de salvamento. Tenemos unas instalaciones impresionantes y para poder sacarle partido a todos los módulos y todos los contenidos que tenemos, pues es un lujo. Las empresas conveniadas que nos ayudan un montón con la piscina, con el gimnasio, con las salas de actividades dirigidas. Ademais das instalacións deportivas do seminario, este ciclo tamén conta con outras instalacións no Foros, donde teñen cancha de tenis, piscina e gimnasio para que os seus alumnos podan realizar as súas prácticas. O interesante desta formación reside, por un lado, no elevado número de horas prácticas das que dispón o alumnado, e por outro, na variedade de saídas profesionais ás que se pode acceder unha vez rematados os estudos. As saídas profesionais que ten este ciclo fundamentalmente sería de monitor en gimnasios, tamén a de preparación física en centros máis enfocados hacia unha atención individualizada ou en pequenos grupos, e despois, por outro lado, como temos algún exalumno, pode montar a súa propia empresa. Saindo o ciclo con a oferta de traballo na empresa na que fixen as prácticas, pero, bueno, cando tuve que facer o proxecto de empresa, eu só fixen con a idea de querer emprender, e este ano xa decidín emprender, darse ese paso adiante para emprender o meu negocio aquí en Lugo. Definitivamente, se a actividade física e o deporte son a túa paixón, aquí encontrarás unha moi boa opción para enfocar a túa formación profesional cara a ese campo.